Que tal? Moi boas tardes. O Goberno ascende de xeito expreso o xefe da UCO e sácao da unidade da Garda Civil que investiga os supostos casos de corrupción que afectan o Executivo e o PSOE. Isto no día en que Pedro Sánchez rompe o silencio e fala por fin do que fora a súa man dereita, José Luís Ábalos, despois da súa entrada en prisión. Traballaron xuntos durante anos, pero Sánchez di que no persoal era un gran descoñecido para él. Alberto Núñez Feijóo cree que o presidente mente. Si usted llegara a ser imputado, dimitiría. ¿Pero y por qué voy a serlo? Gemma, yo he asumido esas responsabilidades. Desde el punto de vista personal, era un gran desconocido para mí. Un gran desconocido para mí. El señor Ábalos es un gran desconocido, acredita su hipocresía. El señor Ábalos es el arquitecto de la era Sánchez, tanto en el gobierno como en el Partido Socialista. O prezo da carne de porco sofre a súa maior caída en 30 anos debido ao impacto da peste porcina. En Mercolleira, o principal mercado europeo do porcino, houbo baixadas de ata o 17%. De momento nos supermercados non se nota, pero a caída acabará chegando, o que se vai traducir en perdas millonarias pros produtores. Un incendio en Toledo provocou momentos de pánico. Esta fumareda atrapou varias persoas dentro do edificio e 6 delas tiveron que ser trasladadas ao hospital. Entre os feridos hai 2 policías que axudaron nas tarefas de extinción. Hoxe visitamos o corazón dunha empresa galega que dá emprego a 10.000 traballadores. Falámoslles do Grupo de Alimentación Gadisa. Coñeceremos as historias dos galegos retornados que traballan grazas a un programa da Xunta que trouxo de volta 400 descendentes de galegos. Sí, a esta hora xa están cos últimos preparativos aquí neste Marela Discovery, unha travesía máis importante, máis multitudinaria que comeza aquí neste porto de Vigo. Agora mesmo, como ben decimos, están cos últimos preparativos xa, unha travesía que levará cara ao Caribe a máis de 1.800 turistas británicos e que se vai todo segundo previsto, comezará ás 10 da noite. E para levar eses 1.800 turistas a bordo, a enxeñería é brutal. Despois no telexornal Mediodía imos amosárllela. Nos deportes, hoxe escoitaremos a Sara Guerrero, aténdenos despois de gañar na proba do Mundial no Brasil. A triatleta comeza a traballar cos xogos de 2028 como obxectivo. Sí, a final o meu obxectivo é, do todo o meu equipo, traballaremos duro para ir, pero, é ambicioso, pero creo que é un obxectivo ilusionante que vai a facer sentirnos vivos durante polo menos 3 años. Temos por diante unha tarde de chuvias, por veces en forma de sarabia, e pode haber algunha treboada. As temperaturas soben e con elas a cota de neve que vai quedar entre os 900 e os 800 metros. O vento sopra forte do noroeste, o que complica a situación marítima. De feito, hai aviso laranxa en todo o litoral galego. Primeira entrevista de Pedro Sánchez tras a entrada no cárcere de José Luís Ábalos. A Moncloa pasa ao ataque. Todo lo que se está diciendo por parte de José Luís Ábalos es mentira. Pedro Sánchez trata de marcar distancias con Ábalos e avísao de que non vai aceptar chantaxes. Ruptura con Ábalos e propósito de emenda con Junts. María. Sí, 6 días houbo que agardar para escoitar a Pedro Sánchez, 6 días para escoitar que Ábalos mente e que non aceptará chantaxes do que fora a súa man dereita. Ademais, nesa entrevista asegura Pedro Sánchez que Ábalos era un gran descoñecido para él dende o punto de vista persoal, e isto malia ter relación con él dende o ano 2009, cando se coñeceron no Congreso dos Deputados. Dinamítase así o pacto de non agresión entre o presidente e o exministro o mesmo día que Sánchez busca reconciliarse con Junts cunha serie de medidas exixidas polos de Puigdemont a cambio do apoio duns eventuais presupostos. Desde el punto de vista personal, era un gran desconocido para mí. Un gran desconocido para mí. Falaban a diario, pero agora Pedro Sánchez di non recoñecer a este José Luís Ábalos. Saltou polos aires o pacto de non agresión. O exministro comezou a atacar
pero o presidente do goberno advírtelle. Nosotros no vamos a aceptar ninguna amenaza, ningún chantaje por parte ni de personas ni de organizaciones. Nin ameazas nin chantaxes, hai legislatura ata o final, pero que pasaría se finalmente o imputaran a él? Pero yo sobre hipótesis no me puedo manejar. Lo que sí que puedo manejarme y es operar sobre certezas. Y la certeza que le puedo garantizar a los telespectadores y a usted es que desde luego el Partido Socialista no se ha financiado irregularmente. Sánchez defende a limpeza do PSOE e tratará de reconducir as relacións con Junts. Xustifica o enfado dos de Puigdemont. Yo asumo los incumplimientos y también los retrasos en algunos de estos incumplimientos. Preséntase como incumplidor, pero disposto a rectificar. El Gobierno de España no va a desistir en su empeño de cumplir con esa hoja de ruta, con esos compromisos y de tender la mano a Junts per Catalunya. Sí aos compromisos políticos, pero tamén a foto co líder independentista. Esa foto, ese encuentro se producirá. O que evitou é decir cando. O Consello de Ministros xa aprobou esta mañá ese paquete de medidas co que o Goberno quere contentar a Junts. Tamén se aprobou un ascenso rodeado de polémica. O do xefe da UCO, que investiga casos tan próximos ao presidente como que afecta a Ábalos, Cerdán ou a súa muller. O Consello de Ministros aprobou o ascenso do coronel Rafael Yuste, o xefe da UCO encargado de investigacións como a do caso Coldo ou de Begoña Gómez, pero agora terá que abandonar a unidade. O Goberno nega que sexa unha manobra para interferir nas causas que rodean o presidente. Entra dentro de un proceso de absoluta normalidade de ascenso. Na prensa, Víctor Ábalos conta este martes que foi Pedro Sánchez o que lle deu a orde directa ao seu pai para que fose ver a vicepresidenta venezolana Delcy Rodríguez a Baraxas e que a partir de aí caeu en desgraza. Pro PP, todo desmente a versión que dá o presidente da súa relación con Ábalos. Que el señor Sánchez diga que el señor Ábalos es un gran desconocido acredita su hipocresía. El señor Ábalos es el arquitecto de la era Sánchez, tanto en el Gobierno como en el Partido Socialista. Tamén falou nos medios Coldo García, di que escoitou o CEO de Air Europa dicir que ia compensar a Begoña Gómez por mediar no rescate da compañía. No sé si empezaron en 100.000 o 200.000 y acabaron en 1 millón. Nun comunicado, a aerolínea di que a muller do presidente nunca mediou no seu rescate e que nunca lle pagaron nada. A Xustiza tamén acaba de bloquear un novo intento do PP de levar os xulgados á operación. Una nueva derrota de la estrategia del fango del PP. Air Europa insiste en que o seu rescate en pandemia foi completamente legal. A Fiscalía arquiva a denuncia das vítimas do cribado de cancro pola suposta manipulación das mamografías en Andalucía. O Ministerio Público considera que non hai indicios de borrado dos historiais clínicos, como si denunciou a Asociación de Mulleres contra o Cancro de Mama en Sevilla. O pasado mes de outubro, a Asociación de Mulleres con Cancro de Mama de Sevilla denunciaba o Servizo Andaluz de Saúde polo suposto borrado de mamografías. Tras o arquivo da denuncia por parte da Fiscalía, din que analizarán novas accións legais. Cando lo leamos e lo estudiemos, pues nos plantearemos se admite recursos. Desde o Goberno andaluz din que o sistema goza de todas as garantías e aplauden a decisión do Ministerio Público. Pero con esta decisión de Fiscalía se demuestra la confianza y la seguridad en el sistema sanitario público. A apertura das diligencias por parte da Fiscalía provocou un terremoto político. Un mes y medio sin que sepamos qué ha ocurrido con la crisis de los cribados del cáncer de mama. ¿Qué ha ocurrido? O Goberno de Juanma Moreno comprometíase a investigar o ocorrido. Nosotros lo que hacemos es identificar el problema, que lo hemos identificado, lo hemos perimetrado, hemos informado de ello. Lo segundo es actuar con un plan de choque y lo tercero es asumir responsabilidades. A Fiscalía arquiva a denuncia de Amama e determina que non houbo manipulación nin borrado de datos, senón que foi unha avalancha de peticións a que provocou erros no sistema que fixeron que deixara de funcionar con normalidade. E poñen os pelos de punta as denuncias de dúas mulleres contra Francisco Salazar, consultor dos socialistas cataláns e ex-asesor de Pedro Sánchez. O xornal eldiario.es publica os seus testemuños. As denunciantes din que escenificaba felacións na sede do PSOE, que subía a bragueta do pantalón diante delas e que pedía verlle o escote. A voceira do Goberno Pilar Alegría di que eso non pasa en Moncloa, pero evita falar do que sucedía no PSOE. Las expresiones y las palabras que se han hecho públicas, vomitivas, que desde el primer momento aquí en Moncloa nunca se ha recibido por ninguno de los canales ninguna denuncia.
ni tampoco por los canales anónimos que saben que existen. Alberto Núñez Feijóo cree que unha persoa como Francisco Salazar non pode ser asesor dun presidente do goberno. O líder do PP pensa que o Executivo é hipócrita coas mulleres porque di que as defende en público e as utiliza en privado. Y si es verdad lo que publican los medios de hoy, es evidente que el señor Salazar es un guarro. Y un guarro no puede ser asesor de cabecera del presidente del gobierno. Vuelvo a insistir, el presidente del gobierno siempre necesita un delincuente de confianza próximo para poder ejercer el gobierno. As pequenas empresas e os autónomos van ter un ano máis para adaptárense ao novo sistema de facturación do Ministerio. A norma ia entrar en vigor o mes que ven e obrigaba os profesionais a compartir as súas facturas coa Axencia Tributaria. Con ese aprazamento, a entrada en vigor vai ser co inicio do ano 27. Hoxe o Goberno aprobou a suba do soldo dos funcionarios para 2025 e 2026. Son as dúas primeiras fases dese acordo salarial ao que chegou cos sindicatos. En total, o incremento será do 4,5%. Vai beneficiar a 3,5 millóns de funcionarios. E os sindicatos rexeitan as condicións do ERE de Telefónica que afecta máis de 6.000 traballadores. A compañía propón que 8 de cada 10 baixas sexan prexubilacións para maiores de 55. Marcharían cun máximo do 68% do salario ata que fagan 63 anos. Son as mesmas condicións que no ERE de 2024, pero agora os sindicatos din que só aceptarán o despedimento colectivo se é voluntario en todos os casos. Seguimos falando de emprego. Hoxe publicáronse os datos do paro, que baixou en novembro en case 19.000 persoas. É unha caída moderada de menos dun punto. Se miramos un ano para atrás, a caída supera o 6%. O número de parados roza os 2.400.000, a cifra máis baixa para un mes de novembro dende 2007. Perdéronse máis de 14.000 afiliados o mes pasado e quedan preto dos 22 millóns. La media de paro registrado en este mes era que el mismo se elevara casi por un promedio de 25.000 personas. Por lo tanto, no solo el paro registrado no ha subido, sino que hemos logrado que descienda en prácticamente 19.000 personas. Es decir, que hemos convertido la media de subida en una media de bajada. Galicia foi a comunidade onde máis baixou a porcentaxe de parados, o 1,6%. Descendeu en máis de 1.800 persoas. E respecto ao ano pasado, a caída supera os 8 puntos. Hai 111.000 desempregados. Aquí tamén caeron as afiliacións en algo máis de 2.300. Hai máis dun 1.100.000 cotizantes nestes momentos. Somos a segunda comunidade española con mellores resultados interanuais no descenso do desemprego. A nivel mensual temos un descenso de 1,6%, é dicir, somos a primeira comunidade española con un maior descenso do desemprego con respecto ao mes anterior. O mercado laboral estáse nutrindo en Galicia con galegos do exterior que regresan. A súa incorporación é máis doada co Plan Retorno Cualifica Emprego, que inclúe axudas para cubrir os primeiros custos de instalarse aquí. O requisito é ter a nacionalidade española e ser descendente de galegos. Tuvo la ayuda de custos, la asesoría. Jesús Ifrán, nacido en Uruguai, é un dos beneficiarios destas axudas ao retorno. Traballa na sede central de Gadisa, que ten contratados 27 galegos procedentes de Cuba, Argentina, o Brasil e Uruguai para cubrir as vacantes na área logística. Consigue tener una calidad de vida, ¿no? Y una calidad de vida también financiera. Como Jesús, todos chegan a Galicia cun contrato estable das empresas que tamén os cualifica para o posto de traballo. Integralos na parte laboral, con contratos, por suposto, igual que se naceran aquí, exactamente iguales, as mesmas condicións, e tamén axudalos na parte da formación xa unha vez que veñen aquí. A Xunta ofrecelles axudas para viaxe, vivenda ou a escolarización dos seus fillos. Alfonso Reda destaca o éxito da estrategia Retorna, que está a ser copiada por outras comunidades. Supuso a volta de máis de 30.000 galegos de orixen a Galicia e dentro da estrategia Retorna este programa Cualifica Emprego supuso que máis de 400 persoas estén agora traballando e cubrindo vacantes que era necesario cubrir en empresas tan potentes como na que estamos.
A Xunta calcula que entre traballadores e as súas familias este plan atraeu xa a 1000 persoas. O mercado automobilístico segue pendente dos vaivéns das decisións políticas. O último que sabemos é que imos poder seguir comprando coches de combustión diésel ou gasolina máis aló de 2035. A Unión Europea dá un xiro de 180 graus e pisa o freo co coche eléctrico, María. Sí, a Unión Europea cede e as fábricas de coches van seguir producindo motores tradicionais. Deste xeito queda en suspenso unha normativa de hai 2 anos que establecía que a partir de 2035 non se ían poder matricular coches diésel ou gasolina. A presión de Berlín foi decisiva na toma desta decisión. O chanceler Merz chegou a enviar unha carta pedindo máis tempo na transición cara ao vehículo eléctrico. Fontes do sector automobilístico califican este anuncio como o mellor agasallo de Nadal. A peste porcina detectada en Cataluña está provocando pánico no sector. España exporta 8.800 millóns de euros cada ano que poden caer se os grandes mercados nos pechan as súas portas. O presidente do Goberno esta mañá chamaba a tranquilidade. Salvo aquellos productos que vengan de la provincia de Barcelona, que es donde está ahora mismo localizado ese foco, pues se pueda continuar exportando. Con lo cual es importante que los ciudadanos sepan, y sobre todo el sector, que nosotros les vamos a apoyar, que estamos ahora mismo en lo importante, que es en sofocar este foco. En Cataluña xa se nota nos mercados mayoristas o impacto dese gromo coa caída do prezo máis grande dos últimos 30 anos. En mercados e supermercados os prezos aguantan. Mariola. Sí, aquí nas plazas de abastos a situación é polo momento de tranquilidade. Din os praceiros que non notaron un descenso das vendas e os prezos aguantan metidos xa de cheo en plena campaña de Nadal. Tamén os consumidores din que confían nos estrictos controis sanitarios. Con todo, hai preocupación máxima no sector. Galicia vende cada ano uns 700 millóns de euros en produtos porcinos. Os casos de peste porcina detectados en Xabarís na contorna de Barcelona colle a industria marcando os prezos máis baixos do ano. A corto plazo, xa o precio de Lérida onte nunha mesa extraordinaria xa baixou 10 céntimos, estamos por debaixo de costes de produción e para as próximas semanas a situación é moi preocupante. Un atasco total nos matadeiros. Unha situación en orixe que aínda se contén no mercado, as vendas e os prezos resisten. Agora a carne de porco sigue igual, non ten cambio ningún. Non ten cambio ningún, ata agora non. A xente non ten medo, a ver, realmente aquí non houbo problema. A preocupación diríxese cara ás exportacións. A China limita o peche a provincia de Barcelona, pero hai países como o Xapón que xa están anulando pedidos tamén en Galicia. Por iso, dende a Xunta piden medidas coordinadas por parte do Goberno para dar confianza ao sector. Pediremos ao ministro pois esa coordinación de as medidas a adoptar por parte das comunidades, porque é un tema que trascende, como se está a ver, as enfermidades e os animais non entenden de fronteiras, non entenden de comunidades, senón que é algo que hai que tomar de xeito global. E chaman a tranquilidade porque non se detectaron casos nas granxas de porcino que contan con estrictos controis de bioseguridade. España é un dos principais produtores de porcino do mundo, un sector que en Galicia move alrededor de 700 millóns de euros cada ano. Para os produtores de porco, unha medida esencial para evitar a entrada da peste en Galicia é controlar a poboación de Xabarís. O que sí que podemos facer en Galicia é reducir de maneira drástica ao censo de xabarís, que para nós é o máis preocupante ahora mesmo. Creemos que se entra en Galicia non vai a ser por xabarís que veñan de outras rexións, senón porque se poidan contaxar comendo de basureiros. Os que van recuperando a normalidade son os produtores de vacún ao levantarse o veto ás feiras de gando que levaba 5 semanas en vigor para previr a dermatose nodular contaxiosa. Hoxe volveu celebrarse unha das máis importantes en Galicia, de Silleda, máis de 1.300 cabezas de gando bovino. Medio Rural mantén unha única restrición, que o gando proceda de Galicia e que leve na explotación 21 días antes de ir á feira. En febreiro deste mesmo ano falecía en Sanxenxo o avó dun árbitro de balonmán despois do ataque dun afeccionado.
Ese é o episodio máis grave de violencia no deporte en Galicia dos últimos anos e removeu conciencias para poder cambiar a legislación. A partir de agora, a Xunta poderá personarse como acusación popular nestes casos. Xesús. Sí, hola, que tal? Pois a Xunta estaba preocupada nos últimos tempos co aumento de casos de violencia no deporte, sobre todo no ámbito afeccionado, así que decidiu tomar partido e impulsar esta reforma da Lei do Deporte de 2012 que lle vai permitir personarse como acusación popular nos casos que se abran na vía penal, eso sí, sempre que este de acordo a vítima. Os grupos da oposición están nesta liña, lóxicamente, de loita contra a violencia, pero creen que esta reforma quedou curta, foi pouco ambiciosa, así que na votación decidiron absterse. Despois de ver algúns casos que ocorreron de violencia en algúns partidos, a Xunta de Galicia era necesario que se pudera persoar nos xulgados en todos este tipo de actuacións e poder ter ese amparo legal. Estas imaxes corresponden ao 24 de febreiro deste mesmo ano. Tristura e pesar no Grove polo falecemento de Andrés Rico. Era o afeccionado ao balonmán agredido nun partido. Era tamén o avó do árbitro de tan só 15 anos que estaba sendo increpado por un espectador dende a bancada. A carón del estaba sentado Andrés, quen lle pediu que deixase de insultar o seu neto. Respondeulle cun empurrón que resultou ser mortal despois de 2 meses loitando na UCI. Este suceso levantou indignación e contestación social e foi o detonante para que se iniciase un debate sobre a necesidade de modificar a lei do deporte. Se de algo estamos orgullosos do legado que Andrés nos deixou, bueno, aínda que evidentemente non vai a paliar o dano sufrido, pois todo o que se xa dá pasos adiantes para que isto non volva a ocorrer, pois creo que a mellor maneira de axudar a esa familia e de honrar un poquinho a figura de Andrés. Esta modificación da lei vai permitirlle á Xunta poder exercer acción popular en procesos penais por violencia no deporte. Para que esas normas sean efectivas, siempre tienen que estar dotadas de cantidades presupuestarias que soporten las estructuras que tienen que legislar sobre eso. O que se espera é que estas imaxes non se volvan a repetir, sobre todo no deporte base. Lo fundamental es que ellos se formen como personas y para nada es positivo el que en las gradas reciban, digamos que refuerzos negativos, ¿entiendes?, que distorsionen el verdadero objetivo de lo que es la actividad deportiva. As mulleres que tiveron contacto con Martiño Ramos en Cuba falan del como unha persoa que tentaba rodearse de mozas e coinciden en que tiña unha actitude rara. O profesor condenado por pederastia facía vida normal na Habana como fotógrafo. Unha semana despois da súa detención coñecemos máis detalles da vida de Martiño Ramos en Cuba. Alí facíase pasar por fotógrafo e movíase en ambientes culturais e en desfiles de modelos. A trabajar bajo el nombre de Martín Soto, se modificó su apariencia y comenzó a moverse por el mundo cultural y a hacer fotos a jóvenes y adolescentes. No accedí a esas fotos. En que se rodeaba de mozas novas tamén coincide Melisa, unha rapaza que o coñeceu a través dunha amiga, así o contaba na Radio Galega. Coincidía con ella en que él tenía como una actitud rara. Y llegamos y era como una reunión de amigos en su casa, había muchísima gente no, había como una alrededor de 15 personas, ¿ok? Y todas las personas eran jóvenes. Estábamos nosotras y otras muchachas de la universidad, que ya te digo, gente de 20, 25 años, no mucho más que eso. Descubriron a súa verdadeira identidade a través das redes do colectivo Madres Protectoras de Madrid, que foron clave na súa detención. Nosotras nos quedamos frías del asunto porque te da repulsión haber compartido con una persona así realmente sin saber y sabiendo que tú sentías algo raro, como que notabas algo raro. Agora está pendente a súa extradición para que cumpra os 13 anos de prisión aos que foi condenado por violar unha das súas alumnas menor de idade, a que tamén lle deu unha malleira e a deixou abandonada no monte. E os pais das dúas adolescentes que aparecían mortas nun parque de Xaén declaran hoxe na comisaría e tamén está citado o mozo dunha das rapazas que recibiu unha mensaxe de despedida. De momento a policía descarta que haxa terceiras persoas implicadas, a pesar de que as familias das falecidas desbotan a hipótese do suicidio e negan tamén que houbese acoso escolar. Unha explosión seguida dun incendio en Toledo provocou momentos de auténtico pánico. Parte dos veciños quedaron horas confinados nun edificio que en minutos quedaba envolto polo fume.
O incendio destruiu por completo unha das vivendas do primeiro piso do edificio situado no barrio de Buenavista, en Toledo. Segundo os veciños, o lume iniciouse pasadas as 9 da mañá e estivo precedido dunha explosión. Polo menos 3 persoas quedaron feridas leves. Hay 2 policías nacionales por inhalación de humo que fueron los primeros que llegaron y están en el hospital. En principio no revistan ninguna gravedad, pero están en el hospital. Y luego seguramente la persona que estaba en el piso también está ingresada en el hospital. A mesta fumareda que se coou polo oco da escaleira obrigou a confinar nas súas vivendas os veciños dos pisos superiores. En cuanto a las causas, en estos momentos es temprano todavía para poder avanzar cualquier tipo de causa, se está investigando. A Policía Científica e os bombeiros traballan conxuntamente para determinar a orixe e as causas do incendio. Erradicar os pequenos puntos de venda de droga é fundamental e ese foi o obxectivo cumprido pola Policía da Coruña. Na Sagrada Familia dan por desmantelado un dos focos de distribución máis activos do barrio. A actuación policial tivo lugar nunha vivenda deste treito pionil da rúa Sagrada Familia. O primeiro de aí, que estuvo aquí la policía en 2 sitios, quer decir, 2 coches grandes. E ya tuvo varias polémicas máis lá. Os axentes procederon ao rexistro do domicilio e ali atoparon 650 gramos de cocaína tanto en roca como xa empaquetada en doses para a súa venda. Tamén cartos en efectivo, varios móviles e útiles de pesaxe. Sabemos perfectamente quiénes venden y quiénes no. Es lo que se ve todos los días. El tránsito mucho aquí no veo, Porque, segundo fontes policiais, o detido realizaba o intercambio de droga por cartos desde o interior do coche mentres circulaba e así conseguía maior privacidade e dificultar a actuación policial. A máis, os investigadores confirmaron que, malia que operaba fundamentalmente no barrio da Sagrada Familia, tamén distribuía estupefacientes por outros puntos da cidade. Tras esta operación policial, dase por eliminado un punto negro de distribución de droga que prexudicaba a convivencia dos veciños. Claro, é conflito, claro, moitas peleas. Vas con inseguridad. Yo tengo 2 niños pequeños y voy intranquila. Hay bastantes, hay otro ahí arriba, pero ya van 50 veces y nada. No han acabado con ello. O detido nesta operación policial xa ingresou na cadea. Malia estes episodios de venda de drogas, Galicia consolídase como unha das comunidades máis seguras en España. O último balance de criminalidade di que baixaron os delitos penais e os roubos, aínda que a gran batalla está nas redes. Nuria. Marta, e en xeral en todo o ámbito digital, porque a ciberdelincuencia representa xa o 30% do total das infraccións penais. Gaña terreo, por tanto, a cibercriminalidade, pero descenden o resto de delictos nun 8%. O que máis baixa son os roubos, en concreto neste tipo de infraccións, nos roubos temos menos da metade dos que se producían en 2018. Galicia é a terceira comunidade máis segura de toda España, cunha taxa de criminalidade que está situada no 35,8 delitos por cada 100.000 habitantes, isto é 15 puntos menos que a media nacional. E outro dato positivo a ter en conta é que durante este ano aumentou a taxa de efectividade policial, o que ten que ver coa resolución de conflitos, e a taxa máis alta da última década. Cambiamos de tema. Os que conducen pola autoestrada entre Santiago e Lugo van poder ir por fin a 120 km por hora en todo o trazado, que é o que corresponde a unha vía de alta capacidade. A toda agora había que reducir a 100 km por hora nun treito á altura de Guntín. Un treito importante, ademais, polo que o enfado dos condutores estaba asegurado. Mercedes. Si, as sinais de limitación de velocidade a 100 km hora aquí na A54 altura de Guntín foron xa tapadas e en breve serán cambiadas polas de 120 km hora. Unhas sinais que levan vixentes desde hai 10 anos e que en 11 km desta A54 había que reducir a velocidade. As reformas realizadas nas biondas de separación permiten agora cumplir a lei en materia de visión de frenado, polo que os condutores poden xa circular a 120. Con este cambio, a autovía A54 que une Lugo e Santiago por fin ten xa a totalidade do seu trazado aberto cunha limitación de velocidade de 120 km hora. Lembren que está pendente de apertura o último treito que conecta Melide e Arzúa. A velocidade máxima permitida na autovía A54 que une Lugo e Santiago é agora de 120 km por hora en todo o seu trazado.
A espera de que se actualicen, foron tapados os sinais que durante 10 anos prohibiron circular a máis de 100 por hora nun tramo de 11 km entre Guntín e a capital luguesa. Comprendo que debería ser a 120 como a todas. A min pareceme ben que ese sitio non creo que seña peligroso en especial, nin moito menos. Facer unha autovía para ir a paso de tortuga sempre, pois non. O límite de 100 km por hora fora criticado polos usuarios deste treito da A54 dende a súa apertura hai xa unha década. Para poder ampliar, foi preciso realizar reformas nos valos de protección e poder así dispoñer de lugares seguros de estacionamento en caso de emerxencia, debido á falta de visibilidade na freada. Levan dando largas para eso, en 2 días solucionouse. Si ao final o que se fixo foi unha reestruturación de guardiarreiles, e iso penso que se podía haber feito antes ou directamente cando se fixo a obra. Non sei por que sufrimos durante tantos anos unha limitación tan excesiva. A espera da apertura do tramo pendente entre Arzúa e Melide, a día doxe só están limitados a 100 por hora os diferentes viadutos da autovía. Son a sensación de peóns e condutores que non se resisten a capturar a imaxe para subir ás redes sociais. Estes 3 porquiños en a súa nai xogan e fozan buscando alimento nas rotondas e zonas verdes do sur de Lugo. Os veciños levan días vendos e convivindo con eles no Parque do Miño, na zona da Tolda, o carón da Estrada Nacional Sexta e hoxe tamén na Avenida de Madrid. Todos estos días están por aquí, o en la rotonda o aquí en la Tolda, en la margen del río Miño. Parecen cerdos de estos, como cerdo celta, de este tipo de cerdos. Son pequeños, son cochinillos, vamos. Escaparían de algún sitio y nada más. Durante 2 semanas ellos estuvieron aquí y bueno, convivían un poco con todo el mundo. Te podías acercar incluso hasta 2 metros de distancia, no huían. Mi perra también, incluso... Moi bien. Cando son xabaríns ou porcos bravos, sempre van os cachorros coas nais, en manadas máis ou menos numerosas, de 5 ou 6 exemplares. Estos 3 están solos, sempre soliños, buscando un pouquiño de alimento. A convivencia é pacífica coa xente. Incluso había aquí un chico que dicía é unha mezcla de cerdo con jabalí, pero para min son jabalís, porque teñen a parte do lomo así afilada hacia arriba e o hocico de jabalí. Axentes da Policía Local de Lugo tentaban botarlles o lazo para capturalos polo risco que supoñen para a seguridade viaria. A loita contra os incendios en Galicia vai contar o ano que ven con equipos de vixilancia aérea de última tecnoloxía e ademais con selo galego. Son 3 drons que poden operar de forma autónoma e que van vixiar 3 puntos de alto risco. Aquí veis cómo estaría el dron pues haciendo una misión automática, es todo automático, el dron está pues inspeccionando. Estes drons de tecnoloxía de última xeración de orixe galega desenvolta polo Centro Tecnolóxico ITGE e que a banca pon a disposición da Xunta de Galicia complementarán os recursos antiincendios no 2026. Hemos hecho una donación del banco a la fundación y la fundación ha sido la que ha decidido pues comprar unos drones y cedérselos al final para todo lo que es la prevención a la Xunta de Galicia y a la Dirección Xeral de Defensa dos Montes. Poder disponer de una información de muy alto valor, puede ser vídeo, puede ser telemetría, pero de muy alto valor en unas zonas habitualmente de difícil acceso muchas veces, zonas que a veces también son hostiles. O prototipo dos sistemas de vixilancia aérea foi presentado esta mañá no Mosteiro de Santo Estevo, diante dunha ampla representación institucional e operarán nas comarcas de maior risco de incendios forestais, Valdeorras, Verín e a Ribeira Sacra. Un dron reduce riesgos siempre, porque al final es algo material, ¿vale? Y agiliza muchísimo pues, esas vigilancias. A conselleira de Medio Rural, María José Gómez, agradeceu esta importante axuda para mellorar a xestión do traballo de prevención e destacou que o vindeiro ano aumentan de 50,5 a 75,38 millóns de euros os investimentos en prevención nos montes galegos. O frío co que arrancou este mes de decembro trouxo de volta a neve ás montañas galegas. No Cebreiro, as folerpas deixaron hoxe unha estampa invernal por segunda vez neste outono. Xoel.
Sí, Marta, segunda xornada de nevaradas nas montañas galegas que deixan, non obstante, e polo momento esta imaxe en Pedrafita do Cebreiro non hai rastro xa prácticamente desas nevaradas que caeron de xeito intermitente durante esta mañá. Con todo, a previsión apunta a que as precipitacións en forma de neve poderían continuar durante esta tarde, durante o que resta de xornada, coa cota baixando mesmo os 800 metros. Baixa a cota de neve e baixan tamén as temperaturas, non só aquí na montaña de Lugo, senón tamén na de Ourense. Manzaneda, por exemplo, rexistrou hoxe temperaturas de 2 graus negativos. Ali, na montaña de Ourense, en Manzaneda, a neve si chegou a callar. Unha nevada no Cebreiro a estas alturas do ano non sorprende a ninguén, sobre todo se está ben informado. Por eso hemos venido a ver un poquito de nieve. Muy poquita, ¿no? Muy poquita, pero bueno, ya está bien. Ya venía preparado. La ventaja es que con la informática y el Google te informa antes de tiempo, antes de venir. Sí, sí. Gracias a las webcams va muy bien esto. Sí, sí. As previsións auguraban que a partir desta mañá podería haber precipitacións de neve ou de saraiva por riba dos 900 metros. E así é, pero de forma intermitente, e ás veces alternando con auga-neve, o que fai que as folerpas non callen de todo. Las previsiones eran estas, pero esperaba más nieve, la verdad, porque a 1330 metros pensaba que nevaba. As temperaturas oscilan entre 0 e 2 graus, pero o efecto do vento do noroeste que arrastra masas de aire de zonas frías fai que a sensación térmica por momentos sexa de algúns grados baixo cero, cousa que non todos agardaban. Y teníamos vacaciones y hemos dicho vamos a Galicia, pero no sabíamos que haría tanto frío. Na alta montaña de Ourense a nevarada deixase notar de xeito máis evidente. Na contorna da estación de Manzaneda a neve chegou a callar cun manto de 3 a 5 centímetros, que anima a pensar que a apertura da temporada de esquí pode estar preto. Pero de momento, para os próximos días, as previsións seguen mantendo unha tónica de inestabilidade que intercala a chuvia con neve. Moito máis intensas están sendo as nevaradas en Castela e León e en Madrid. Están en aviso amarelo e hai problemas para circular por unha dúcia de estradas. Na serra madrileña a neve deixa tamén unha vertente lúdica a dos que aproveitan para facer deporte de inverno antes de que abran as estacións. En Galicia o maior risco está na costa. Está en aviso laranxa por ondas que poden chegar aos 6 metros. A situación obriga a amarrar boa parte da frota, Iria. Pois si agárdanos 3 xornadas seguidas con aviso laranxa por perigo por ondas que poden acadar unha lonxitude media de entre 5 e 6 metros. Un mar moi axitado como que vemos arestora en Carnota. Con este panorama as frotas permanecen amarradas, as que teñen que sair traballar a mar aberto, mentres que os mariscadores puideron traballar aínda hoxe o abrigo da ría. Para mañá a situación vai ir a peor coa chegada dos ventos do suroeste. Estamos acostumados a ver cruceiros en Galicia facendo escala, pero que unha ruta parta xusto daqui do noso territorio xa non é tan frecuente. Bueno, 1.800 turistas británicos embarcan hoxe nun cruceiro que sae dende Vigo. Así que, Alejandro, fixámonos en como é a loxística. Sí, pois Marta, ollo, porque convértese no segundo embarque máis multitudinario da historia deste porto de Vigo. Trátase, como ti ben indicabas, deses 1.800 cruceiristas británicos que comezaron xa a embarcar ao longo desta mañá para partir cara ao Caribe. Chegaron aquí a Galicia a través do aeroporto de Santiago de Compostela en voos dende Glasgow, Londres ou Manchester e foron trasladados aquí ao porto de Vigo en medio cento de autocares. Se vai todo segundo o previsto, xa que o tempo anda un poquinho reguleiro. Este barco partirá a partir das 10 da noite. Así, ata 1.763 pasaxeiros embarcan hoxe no Marela Discovery, nunha xornada histórica no Porto de Vigo. É o segundo embarque máis grande da historia e consolida a cidade olívica como porto base de cruceiros de gran calado. Último retoque o buque de 264 metros de eslora para a travesía oceánica de 14 noites rumbo ao Caribe. Máis de 50 autobuses trasladaron os pasaxeiros chegados a Santiago dende os aeroportos de Londres, Manchester e Glasgow. A meirande parte son de nacionalidade británica, pero a primeira en entrar foi unha malagueña. De Vigo al Caribe, de Málaga a Vigo al Caribe. Es la primera vez que cruzamos en esta época del año, así que esperemos que esté todo calmado y bien. Looking forward to the Caribbean sun.
Malia que parten ás 10 da noite, algúns intentarán apurar a tarde para ver as luces de Vigo, das que moitos xa escoitaron falar e mesmo algúns tiveron ocasión de ver. They're going to look amazing, especially tonight when they all light up and it gets dark. That's going to look fabulous. Hemos estado por Vigo, llevamos aquí 2 días y la verdad es que nos ha gustado bastante. Yeah, we were going to. Yeah, somebody mentioned them that they were the best in Spain. Este embarque histórico encádrase nun ano de récord pro tráfico de cruceiros en Vigo. Está previsto pechalo ano con 120 escalas e máis de 310.000 pasaxeiros, batendo así a marca do ano 2011. A patatas fritas sigue. Aunque hai moita xente que sí, toma ensaladas e tal, pero a patata frita é o que máis. Fritir ou non fritir, esa é a cuestión. Nos últimos anos o dilema instalouse en moitas cociñas. A tixola segue a ser un dos elementos fundamentais na cociña galega, pero a preocupación pola saúde está cambiando os nosos hábitos. Que ten de bo e que ten de malo a fritura, Carlos? Segundo o último informe do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación sobre hábitos de alimentación en España, o xeito de preparación de alimentos máis frecuente segue a ser moi tradicional, prancha ou tixola, pero é certo que tamén van gañando espazo novas preparacións, novas tecnoloxías, como poden ser as fritideiras de aire, xa representan o 4% do total dos sistemas de preparación de alimentos en España. En bares como este, que ten máis de 50 anos de historia, seguen fritindo moito, pero é certo que os cambios dos hábitos tamén se notan, cambian tamén algunhas cousas. Vémolo nesta cociña, 36 alumnos e ninguén está fritindo. Van a facer para nós uns petiscos que ían preparar máis tarde. Friten pouco, só un par de pratos á semana. Fritir fundamentalmente ten de bo se fai con aceite bo. Se é un aceite oliva limpio que se usa para esa labor, pasa que nas frituras tende a usar o aceite reiteradamente, seguido. Entonces, pues bueno, aí temos contaminacións cruzadas de todo o canto leva o aceite. No, isto é, aquí ven sendo caramelizar e aquí tamén, é como sofreír cun pouquiño de azúcar, que en realidad non é necesario. O debate segue botando fume. Un estudo do CSIC afirmaba hai pouco que fritir con aceite é bo, especialmente con aceite de oliva de bagazo. Outros discúteno. Estamos nunha sociedade que busca o inmediato, que é a xente máis nova, ou hai unha parte da sociedade que tamén busca a zona de bienestar, no? O cuidarse e tal, non? Normalmente tendese a hacer cada vez menos fritos. No noso bar friten con aceite de oliva, pero algúns costumes van cambiando. O pescado casi todo é a plancha. Antes era moito rapante frito, por exemplo, era rapante a plancha. Neso sí, pero a patata frita sigue sendo. Con todo, o prato máis consumido en España son as ensaladas, logo as legumes, como as lentellas que estaba preparando Rosa.